Ola a todos, hoxe estamos convidados a un serán. Que é un serán e con quen será o serán? Pois cas cantareiras de Laxoso. Temos un problema, Laxoso de arriba ou Laxoso de abaixo? That is the question. Bueno, tanto ten. Imos recorrer os dous para ver se atopamos a todas estas señoras estupendas que tocan a pandeireta. Son 11 máis un. Non é superstición, é que son 11 señoras máis un señor, un valente. Eso sí que é ser valente. Porque non está rachado. Ah. Está rachado, pois fai o sonido. E haberá homes que digan, e como fai este home para aturar esas 11 mulleres xuntas? Deixalas falar e deixalas a súa maneira. A veces tamén dou unha opinión, outras veces deixo esa. Pero pregúntanche. Bueno, sí, non hai bicho. Como era a vida en Laxoso antes? Que cambiou? Ui, que cambiou. De que agora somos todos uns lacazáns. Empezando por aí. Por qué? Non temos vacas, non temos ovellas, non temos cabras. Bueno! Eso está tirado, ela fala así. Bueno, está tirado. eu bailo ben, gústame bailar, gústame cantar, gústame rir, gústame contar chistes e gústame pasalo ben. Entón claro que home se vai resistir. Por ir de madriña de boda do meu fillo cando se casou. Era unha boda que foi por ayuntamiento, o sea, casouse polo xulgado, e entonces tiña que ir de madriña. E non me quedou máis remedio que ir montada a cabalo, porque eles tamén iban montados a cabalo. Pasei de terlle un medo pánico a ser moi amiga deles. Bueno, problemiña que foi daquela. Que hoxe en día é o mellor que tes. Do fillo. É hoxe en día o mellor que tes. Tuve un fillo perfecto, mas se me queira o mundo encima. Porque Porque tuvo un fillo de daquela solteira. tengo fillo de solteira. Bueno, pero eso hoxe en día é o mellor que tes, ou non? Bueno, ¿Y por qué prefieres Venezuela? La gente allá es una gente más, no sé, te demuestran más cariño, más... A ver, muller, a ver. No monte íamos coller no toxo e cantábamos. Íamos a echar no millo, cantábamos. Íamos lavar, lavábamos de rodillas no rigueiro, cantábamos. Cantar era sempre. Pode yo decir o meu marido, aquilo era a raya. Cantar era sempre. Era a maneira de comunicarnos que tiñamos. Vente vindo, eu tamén me vou andando, que non quero que me digan que por ti estou esperando. Ai, la, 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 ai, la, la, la. Ai, la, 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 ai, la, la, la. Vente vindo, non me fagas esperar. Teño unha pena na alma e quería xa contar. Ai, la, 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 la. Ai, la, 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 ai, la, la, la. Na miña ventana teño regalo que ninguén ten. Todas as horas do día vexo a quen quero ver. Ai, la, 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 ai, la, la, la. Ai, la, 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 ai, la, la, la. Laxoso de arriba e Laxoso de abaixo. Un día calquera, non sabes que hora é, todo está tranquilo, pero este fermoso lugar foi revolucionado hai anos por Aura e as súas mozas. Aquí viven parte delas, aquí cantan e aquí traballan. Mulleres de pura raza galega que se atreven co que faga falla. E se non mirade para Lidia, unha raíña do volante a que non lle caen os anéis por sacar adiante un traballo como este máis ben pensado para homes fortachóns e varonís. Un bo sitio, Laxoso, sí, señor. Laxoso, bueno, é unha aldea, para mí moi bonita, nací nela. Para min é moi bonita, moi alegre,
É bonita, xente como en todas as partes, é tranquila. Isto é un adianto moi bo que fixeron. Tradición e modernidade. Un eslogan máis que repetido é que Leopoldina escenifica como a ninguén os mandos deste aparello. Ela igual ganchilla unha delicada toquilla que desbroza unha silveira. Os tempos están cambiando en Laxoso, iso sí, pouco a pouco. Está como a cantiga como temos nós. Como se María na eira, como se María coa súa peneira. Compro plantiñas e meto-as por aí, por donde podo. Está todo moi florido, moi bonito na primavera. Está moi bonito. Gústame pasear, gústame bailar, gústame cantar, gústame conocer, viaxar. Teño viaxado moito. Calanda que hai agora é moito máis suaviña que había algún tempo, que as ovellas que había algún tempo andaban moito no monte e tiñan unha lán moi brava, que hasta picaba. E esta é moi suaviña. Entón levantas isto para arriba, enches un embudo aí hasta arriba, ao estar cheo, mételle aquí isto aquí así, encheu a tripa e xa cae abaixo na palangana esta. Artista non son curioso. Como cantadas vos? Cal é tú? Ai, sí, esta sí, a ver. Pero esto es como vamos. Es 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, a ver. Ollos vin, ollos mirei, de Santiago a Padrón. Ollos vin, ollos mirei, como so meu amor non. Como so meu amor non. Ai la lelo, ai la la. Ai la lelo, ai la lelo, ai la lelo, ai la la. Miña nai cantaba moi ben. É unha tía que tiña Aurea igual, e o pai de Aurea igual. E Aurea, xa ves. Ai, mi madre o serán facíamos nas cuadras das vacas, estaban limpias, e facíamos ali o serán da noite. Entón, despois xa viñan brasileiros aí, e viñan mozos de todos os sitios aquí ao serán. Era de pandereta, e con luces de carburo, que non había luz eléctrica. Entón, nós, pois, íamos polos camiños e ao chegar alá un cruz no medio do lugar, botábamos unha cantarola de alto, e os daquel pueblo, donde nos oísen, e aos do lugar todos, xuntábanse e decían, ai, serán, vamos ao serán. E aí nos xuntábamos todos. Era a maneira que tiñamos, non había teléfono para chamar, non había nada. Daquela non había nada, filla. Levábamos unha cousa desas, un facho deses de colmo para alumbrar. Con tramancas, con zocos. Ahora ainda bailan, nas modernas ainda bailan con zocos, pero non eran zocos deses con chapras. Eu fui moi pouquiño. A mí non me deixaban ir, meu pai e a miña nai non me deixaban ir. Pois porque había que andar de noite e non me deixaban ir. Iban ás veces miña nai comigo, e para iso tiña que lle prometer que tocar a pandereta e cantar, senón xa non iba. Íbamos coas ovellas para o monte, facíamos a festa lá no monte, con un plato de porcelana ou unha lata de kilo desas que veñen o bonito, pero a lata estaba vacía, non estaba chea, porque... E aí bailábamos, aí tocábamos a pandereta e bailábamos e xogábamos xogos de rapaces. Pasábamoslo bomba, non tiñamos estes problemas que teñen estes agora, a xuventude agora. Aquí tamén, cando viñan os mozos ao serán, que aquí na corte puñamos unha veliña aquí, outra ali, outra lá, outra lá. Despois viñan aqueles, os de Aguas Santas, e soplaban a vela, iba as velas, apagábanse, e quedaban oscuras. Despois os pais das mozas, a hilarada. Os que eran máis vellos, aproveitaban, claro, normal. Había unha cosa que un año los hacían os de la Gioso de abaixo, outros anos los de la Gioso de arriba, ¿no? E había esa competencia que los de arriba sempre les gustaba quedar por encima, porque como eran los de arriba... Isto parece o anuncio, sí, que hai les gustaba quedar arriba e os de abaixo. Bueno, pero, en cambio, para hacer serán, los de la Gioso de arriba nunca hicieron serán. En riba fixemos... Tú eres de la Gioso de arriba. Eu son de la Gioso de arriba. Ahí se empezaba al anochecer y a las 12, o no más tardar a la 1 de la mañana, ya cada uno iba para su casa. Pero de sobra. Como agora, que agora vamos aos seráns, as netas quedan na casa, as fillas quedan na casa, e nós imos para o serán e vimos ás 3 e ás 4 da mañá. Pero estades botadas a perder, Manuel tiña unha ponte moto llorido de plata. Al mozazo que venera, Manuel todo se mata. Ay, Manuel, Manuel, Manuel. Ay, Manuel,
Aquí estou eu, mire. Este é o meu sobrinho, este é o meu fillo, cando era pequeniño, estes son uns amigos. Eu tiven que facer como se fora un home igual. E se che digo, a miña vida foi moi fastidiada, moi fastidiada. Picando nas cunetas da carretera, estendendo un morrillo cun rastrillo, todo. E na canteira a botar a pedra para a máquina, nos gañábamos unha peseta máis. Naquela, cando caía unha persona embarazada, era un follón da xente que aquilo era de medo, miña filla. Como se fora unha cousa nunca vista. E iso non é vergonza ninguna. E para mí non foi vergonza ninguna. A miña vida foi unha vida prácticamente de niña mimada. A min non me faltou nada, gracias a Dios. Criei en Lisboa, meus pais deronme todo. 3 amigas sentámonos ali a jardar as vacas e chorábamos as 3. Unha decía, eu cando xa pan e comer hasta que rebente. E a outra decía, eu penso que xa non vai haber nunca. Chorábamos as 3 por coa gana do pan. Traballábamos moito, pasar mal, vestir mal. Había máis que un pantalón para ir á festa e outro para traballar. E agora aí. Meu pai estuvo na guerra 3 anos. Tiña 1 ano, marchou para a guerra. E a miña nai quedou comigo e non tiña casa onde se meter. O trociño de casa que tiña o queimado. Aos 12 anos nós fomos xa ao xornal. Cando que facías? En que traballabas aos 12 anos? A sachar no millo, a cavar, botar patatas e todo o que se fai falta, porque hoxe temos a maquinaria. Hoxe non é traballo botar as veigas, non hai porque hai tratores, hai todo, pero antes era puro león, puro sacho. Eu non fun á escuela. A min pajáronme 2 meses, é o pouco que sei, e pajáronme de noite. Se pagaba 35 pesetas naquela casa que está lá onde está un coche ali que brilla. De noite, na planta baixa, iba un profesor ali a dar clase, a min como de día tiña que traballar, pois escribíronme de noite. Era un namoro que antes, as mozas antes, pois, non tiñan nada íntimo cos mozos, non había besos, nin había tocamentos, non había nada de nada, solo era estar con eles e divertirse e despois cando entraba en plan formal, pois entrabas en plan formal. Pero non, as mulleres antes solían ir hasta o día da boda, ben. E se estabas a mal con un mozo, mandabas así unhas coplas así desas malas, de rebalón, ou de pena. E se estabas alegre, pois mandabas as bonitas. E de toda a forma. Tiñamos cantigas de toda a maneira, iso sí. O tempo dalle a todo ese aquel da cor sepia, pero cando se trata de música e tradicións dalles tamén moito valor. Por iso, grupos como a Lelía ou os de Fiadeiro pasan por Laxoso para rebuscar no inmenso arquivo sonoro que gardan na cabeciña estas mulleres. As nosas cancións xa case se oyen por todos os sitios. Porque nós estamos, a Aurea, que é a que ten o repertorio, está herdando a todo o mundo. Venduar ben, si. As que vende venduar ben. Ben canto é?
Eu vamos a ver se negociamos aquí, que a mí justame esta negra, tome moito. Ben canto é. Pois, Mirade que maravilla, mira, mirade. eu as que teño vendido en 400 euros. Caramba. Pero venas, vale, Isto Pero que é fío de que? Por el trabajo Ese é que... fío de seda. Quen enseñou a quen? Eu fui a jefa fun eu, porque eu xa as facía desde 14, cando tiña 14 anos, 15 anos, A ver, Cristina. Yo no, a mí no me enseñó nadie, sino que yo me pongo a ver y voy sacando lo que puedo. Claro. Pero las toquillas no sabía ni por dónde se Y empezaban enseñóchele ni nada. Martina. Entonces yo un día fui a su casa, dime cómo se empieza. Entonces ella me explicó, pregúntale a ella, una sola vez fui, una tarde. Que lista, non? Unha sola vez. Espabilada. No, que queres que Ella te é unha fale? cousa ben curiosa, esta muller non sabe falar galego e canta en galego. Pero entendo todo. No, home, claro, pero ten a súa razón, non é que non fale galega, é porque é extremeña. Exactamente, soy de Extremadura. Estamos moi ocupadas, Ti cuidas a persoas mayores. Yo tengo 3 en la casa. Y yo tengo una. Yo tengo tres en la casa y una que está enferma de cáncer. E como os organizades para vir a cantar? Bueno, Pues no trabajamos no campo. No. Bueno, yo todavía voto una finca. Que botas na finca? Que botas na Pues finca? mira, he hecho patatas, he hecho pimientos, tomate, cebolla, ¿Y ti nada, Mercedes? judías, ella no. Yo ya trabajé. Ti quedaste en Y yo paz. me quise escapar de la xoso, eu quise me escapar de la xoso para non traballar no campo. O cambio de Lisboa para... Chorei moito. Por qué? Porque eu en Lisboa Por que recordas de chorar? eu fui unha princesa. Eu de nena E agora tamén. criei-me Mira, unha princesa. unha princesa, de verdade. Tiña 8 anos cando me díxome unha señora, "Pa onde vas?" "Vou xogar." "E pa onde vas xogar?" "Vou con miñas primas." "Non son túas primas, que son túas irmáns." Eu dei a volta e cheguei á casa. E senteime nunha silla e dime a mamá, "Que tes?" "É que encontrei a Manuelona, a criada do cura, e sabes que me dixo que elas que non son miñas primas, que son miñas irmáns." Entonces mamá, miña nai adoptiva, colleume e entonces contoume todo como era. Con 13 anos salín da casa a traballar, a servir, despois caseime, teño 3 fillos naturales e unha nena adoptiva. Bueno, o meu fillo cando estaba enfadado, sí, eu sabía cando estaba enfadado porque entraba na casa e non falaba. E marchaba dereita á habitación e collía a gaita, tiriri, cando lle pasaba o enfado, paraba de tocar e salía. Es que quero marchar os chavales esos aquí. ¡Váyala! Veña, ponte vos ahora que imos yo decir por culpa daqueles rapaces que tamén veña venir. A ver, isto é para que lo vedes de recuerdo. La electricidad por casualidad siempre se... Estas mulleres utilizan baterías recargables, non hai máis que velas. Poden pasar horas e horas cantando como facían antes, cando eran rapaciñas novas, e tiñan que pedir permiso na casa para que as deixasen ir aos seráns. Calquera sitio era bo para organizar unha corte, un cuberto, unha carballeira. Só a luz das velas e os mozos e as mozas da redonda que se reunían para cantar, mentres non se apagaban as velas, claro. Daquela non tiñan nada máis, nin nada menos, porque para eles os seráns eran o divertimento preferido, e hoxe ségueno sendo. Para moitas destas mulleres, recuperar a tradición dos seráns foi como botarlle unha pizca de pementa á súa rutina. E reviviron, se reviviron. Por certo, se aínda non che quedou claro que isto é un serán, pásate por Laxoso. ¿Dónde vas, chaval? ¿Dónde vas, chaval? Con tanto salero. Dale un meneíto para adelante y para atrás, sacarle el sombrero. Una vieja muy rechula le decía a su marido: métele bien el enchufe, que ya no lo das metido.
A armadanzas de toda esta historia a min dixéronme que fora esta señora. Bueno, máis ou menos. Como é eso? Como te decidiches a recuperar os seráns que se facían daquela? Bueno, porque eu sempre fui moi amiga deso. Porque ti tes moi boa memoria. Bueno, tiña, agora xa se vai indo un pouquinho. Dime pouquinho. que a tes. Xa se vai É que indo un inventan letras, é que fixo ela coplas algún inventadas por así, ela. algún así. Pero eso foi sempre. Entón viñan a recollerche a ti as letras. E viñan, casi todos os grupos pasaron por aquí. Como te liou esta? Non, liei eu, sí, foi verdad que a liei. Como te liou? Foi ela a primeira, eu fui a primeira que entrei con elas, pois no grupo. Dixen, Audelia, ven cantar con nós, que imos facer unhas cancións con mardantes. E a ti que che parecía eso? Ben, a mí parecíame ben. A divertime máis agora que a cando era nova. Eu con isto... E que se diferencian aqueles seráns de antes dos de agora? Bueno, hombre, nós íamos cuadras, para as cuadras, estaban limpias. Pero facíamolo ben. Bueno, pero ainda que fora na cuadra, que pasaba? Bueno, era unha pasada, bueno, pasábamoslo ben. Pasábamoslo ben. Bueno, viñan os mozos así, as chuvias ali. Mira, primeiramente os seráns empezaban así. As nenas facían o domingo de día nunha eira. Sí. De nenas. Sí. Non se poñían medias hasta ter 15 anos. Ah, no? No. Entón, estos 15 anos que poñían? Calcetins blancos. Eu estaba rabiada por ser moza. E Porque xa tiña corpiño de moza e eu quería ser moza. Entonces, dixeron, bueno, os ser mozas pasan ao baile das mozas, que o baile das mozas era de noite, pero o das rapazas eran de día. Eso non ibas para a casa e xa che daban unhas rapiadas, había que cando mandaban. Bueno, cando empezamos a ser mozas, fui a arrasar de seráns. Eu era unha destas charracheras que eu solo presumía en festa, bailar e estar hoxe con un mozo, e mañá se podía xa estaba con outro, e se podía darlle un plantazo mañá a que se ayudaba, pero xa te digo, cheguei a unha época, cando cheguei aos 18 anos, 19, dixen eu quero e aquel. Os outros era todo para pasar tempo. Eran moi distintos. A forma de namorar era moi distinta. Como te enamoraban? Bueno, se bailaban ben, se cantaban ben, se che dicían cousas bonitas, senón xa non queríamos. A ti como che gustaban, Delia? Bueno, cando se iban bailar querían apertar, eu daballe así para atrás, querían apertarme, pero eu, pumba, atrás. Pero a ti como che gustaba? A mí gustábame, vamos, que foran agradables, que, vamos, pasalo ben con eles, pero de outra maneira... Bueno, Delia, e agora que ligase? Eu, que? Agora, se liga, non seráns, pregunto. Home, bailar, sí. E máis con chavales ben guapos, por cierto. Anda! Pregúntalle aí a Aurea, se non é verdad. Xa non hai na nosa aldea cantar nas encrucilladas, nin cantar coa luz da luna, de noite na ser follada. Xa non se oyen os carros a cantar polos camiños, nin os atruxos de noite cando íamos ao muiño. Non ven as vacas do monte tocando as súas campanas, nin os mozos nos camiños detrás das enamoradas. Cantabas a char no millo ou a lavar no rigueiro. Eu cantaba con cariño para aquel amor primeiro. É para dous que ben se queren e se encontran no camiño, hasta o color lle cambia coa forza do cariño. Cando me deito na cama e non podo descansar, acórdome daquel tempo, sin querer rompa a chorar. Moitas gracias. Están as gargantas mal. Están as gargantas estupendas, Delia. Xa quixera eu. Hai discos, xa bastantes discos feitos coas nosas cancións.
Nós non nos fixemos, nunca fixemos ningún, porque non temos posibilidades para facelo. Porque dice que sale caro, que sale moi caro, non temos posibilidades. Pero as nosas cancións xa están por aí adiante en moitos discos.